é algo relativamente recente, esta estrutura que estades vendo hoxe no escenario. Estrenámola en Lavadores o día de Santa Cristina e, bueno, pensamos que fai máis ameno todo o noso repertorio polo cambio de escenario, inda que teñamos que practicar entradas e saídas, sabedes, vades vendo como saen. De seguido imos tocar unha peza de Rosales. Os Rosales son os gaiteiros emblemáticos de Asalos, Rianxo, e, bueno, espero que sea do vosso agrado. Nos trouxemos o baile Bueno, estuvimos ensayando y quedó muy bonita. Bueno, gracias a todos, en serio. Y vamos a hacer, bueno, mientras se preparan aquí, o que dixen eu, son máis listos que a nós que os bombo e o tambor non os levan colgado. Espera a ver, cando inventen o da gaita para levala de lado, así que non teñes que levala, pois usarémoslo nos. Bueno, bromas aparte, gracias, en serio. Ata outra. Imos coa Xota de Beirán.